Ricardo, não sei se dispomos, o que é que achas? 10 minutos. 10 minutos, sim, senhor. Dispomos de algum tempo e vamos juntar duas ou três questões. Aí estão. Aí vem o microfone. Creo que se pode completar a túa minuciosa descripción con algunhas cousas máis. Concretamente refírome á actividade que tivo Alonso Montero, de contacto con intelectuais portugueses e de organizar actividades de un lado e outro da fronteira, concretamente en Guimarães, co apoio de un profesor que había alí, xa morreu, era un gran home, que o Zeca admiraba moito, que se chamaba Xoaquín Santos Simões. Por iniciativa precisamente de Santos Simões foi que teve a iniciativa, non sei como conectou con Alonso Montero en Lugo, e a partir de aí desenvolveron todos os anos facían en Guimarães unha coisa que se chama, nunha sociedade que se chamaba Convivio, e alí vi, eu fui desde o ano 71 todos os anos hasta despois do 25 de abril. Alí cantou Freire, cantou Letría, alí recitou Manuel María, en fin. Ben, nada máis, só quería deixar constancia. Non sei se podo facer un apunte. Há unha, peço desculpa, ainda há, atrás de sí, ainda há alguém que está inscrito. Só un momento. Sí. No, eu solo era para tamén apuntar algo desde o mundo do exilio, non? E que ten que ver, bueno, pois estaba organizado polo PG, o teño clarísimo, non? En París e Toulouse, o que pasa que a dirección estaba en París, non? En primeiro lugar, gran parte das telas para multicopistas daqueles marcos se traían desde alí. Había que entregalas nun sanatorio de Lugo, que era en Calde, o sanatorio, alí estaba o contacto, e logo sí que se fixo unha campaña na medida dos medios, que eran pequenos, para escoitar a radio do que o M. Payá que emitía desde Arxelia, unha hora diaria, que difundía durante media hora o programa do MFA. Falaban os militares portugueses, moi especialmente Vasco Gonçalves, hasta 1975 se fixo unha campaña forte para escoitar esa programación que se emitía desde Arxelia e que dirixía Cubillo, o líder do MPAIAC. Entón sí que se fixo unha campaña bastante importante, do mesmo xeito que en Francia se publicaron o programa de goberno do MFA. Unha publicación e distribución do programa de goberno do MFA. E neso, bueno, pois Galiza tuvo bastante que ver, había máis xente, e un dos centros, digamos, de onde eso se distribuía en gran parte era a librería de Maspero en París, que sempre foi, bueno, pois un espazo moi importante, non? Isto se quería aportar, porque claro, como estas cousas formaban parte do exilio, e sí que había dúas redes de paso, que en gran parte as facía ETA, dúas redes de paso, unha estaba no Pirineo navarro e a outra no Pirineo catalán. Obrigada. No, era solo unha nota complementaria ao que acaba de decir Arturo, porque eu fun premiada en Guimarães no concurso. No, porque fun no ano 71, creo que teño aquel pelouro que daban, coa espada de Alfonso Enríquez, e no xurado estaba Alonso Montero, non? E, polo tanto, con Santos Simões, despois fui ao convivio pero máis tarde, xa nos primeiros anos da transición, con Carlos Casares a falar de prensa. Debe ser no 78, porque xa existía a Nosa Terra. Bueno, en todo caso, sí que é verdade que a figura de Santos Simões é fundamental e o que era a Asociación de Guimarães. E que pode deberse, ao tempo de Ricard Salvat en Coimbra, co SITAC, co Teatro Universitario, para a obra Castelao e a súa época, que foi censurada, el foi posto na fronteira pola PIDE e nunca se representou até fai unha semana que foi estreada co nome Proceso 8868, foi estreada en Coimbra, con texto ensinasao de Sé Paredes, un Un actor e director portugués que está afincado na Galiza desde há moitos anos, e chámase Castelao en Coimbra, neste caso. E, polo tanto, o Ricard Salvat, que eu coñezo con Alonso en Lugo, aínda cando eu facía bacharelato, pois mira, bueno, pásasme, pero non sei se paso. A ver, teño autorización para pasar? Moito breve, pero bueno, estas cousas que tú podes despois. Son apuntamentos. A ver. Ben, a ver, Margarita, penso que non, que son cosas que non teñen nada que ver, as dúas importantes. No tema de Ricard Salvat en Coimbra, os que tuveron relación con ese tema foron Alonso Montero, desde logo, Luis Seoane e Díaz Pardo. Os tres foron. Pero Santos Simões non tuvo nada que ver. No, no, no. Santos Simões eu non sei como se enterou. Eu sei que lle mandou unha carta, conseguiu a dirección de Alonso Montero en Lugo e escribiulle. Pero foi iniciativa de Santos Simões. E a partir de aí xa comezou a colaboración. Ah, gracias. Bueno, como estamos de recordatorio persoal, teño que... Coñecía pouco a filla de Santos Simões. Este ano mesmo, nunha visita que fixen a Guimarães, ela me estuvo falando dos seus recordos de cando era pois moza e que tiña o seu pai estas actividades, e as dúas persoas galegas que recordou coinciden un pouco con estas dúas intervencións. Un era Alonso Montero, pois me pideu o telefone para poder chamalo, ligar, volver a recompoñer a relación con el, bueno, os contactos, e outro era Manuel María. E engadía ademais que Manuel María fixera moitas visitas alí, e eles a Monforte, que dormiran en Monforte, na súa casa e todas esas cousas. É dicir, que tuveron unhas relacións non só literarias, así, máis ou menos ocasionais, senón unhas relacións familiares. Isto como apunte para ver que esa vinculación Guimarães-Galicia funcionaba a través de Santos Simões. Ahora, se estou ben informado, Santos Simões era membro do era comunista, non? Membro do Partido Comunista Portugués. Bueno, pero do espacio comunista. De feito, eu estuve alí no ano 78, e coincideu cos campeonatos do Mundial de Fútbol do 78, cos campeonatos do Mundial de Fútbol en Argentina, e nun momento en que eu estaba parando así nunha vidreira dun bar a ver se estaba xogando un equipo, non sei que, un dos que iba co Santos Simões, que se chamaba Fernández, Manuel Fernández, dixo: "No, eso é alienante. No, o señor non pode pararse a ver o partido de fútbol que está aí." Tal. De modo que tiña unha cultura realmente nese sentido bastante clásica. E outro apunte pequeno, que sobre esta relación intelectual, eu atopei na revista Triunfo, xa hai tempo, algúns artigos que falaban que se interesaban por Portugal. Hai artigos de intelectuais ou de xornalistas españois, mesmo despois da Revolución dos Cravos, pero naquel momento, nos 74, 75, e o único galego que creo recordar que fai un artigo longo sobre Galicia e menciona Portugal, as colonias e todo isto, é Méndez Ferrín, que está nesa revista que naquela altura representaba como todo o panorama da esquerda española no ano 74, 75. O artigo é bastante interesante, porque faise eco do peso que as colonias van ter na solución do problema portugués, cual creo que é bastante pertinente para o que aquí estuvemos falando, que para que eu creo que foi moi importante en todo o proceso revolucionario portugués. Não havendo mais questões, eu tenho duas muito breves que não queria deixar de fazer. Uma é ao José Manuel e é relativamente à questão. Os contactos que tu enuncias da UPG, São muito diversificados. Ou pelo menos da esquerda nacionalista galega, e na maior parte dos casos eu fui tomando notas, os contactos em Portugal, e fui tomando notas das organizações em Portugal e são muito diversificados, não é? Cobrem desde o PCP, o MDP-CDE, mas cobrem a Luar, cuja relação com o PCP e como agora se designou o universo comunista. Atenção, o MDP era substancialmente diferente e, aliás, a evolução futura do MDP levará a uma ruptura com os comunistas. Mas, em todo caso, a Luar, o SIDAC, enfim, não teria uma muito má relação nesta área. Mas, por exemplo, se falamos em fases como o final de 74, nas publicações da UPG, fazer o apelo a que as organizações armadas, uma das quais a ARA, que já não estava ativa em 1974, mas que a Luar e as BR não se dissolvessem, se lembrassem da sua missão, é praticamente incompatível com o discurso que os comunistas tinham ou que outras organizações de esquerda tinham. Como é que se explica esta, pelo menos o facto das organizações, que hipótese tens tu, para que o facto de as organizações portuguesas terem aceitado falar, de organizações portuguesas que entre si não se falavam, aceitavam falar com a UPG ou com a esquerda galega nacionalista e, por outro lado, a própria UPG escolhia tantos interlocutores, no caso português. E depois, para a Ana Sofia, com esta listagem de contactos que tu nos dás, sobretudo do caso da Luar e das BR, necessariamente, ainda no período da própria Revolução, bom, e pré, já o sabemos, isto relativiza muito daquilo que que habitualmente este discurso sobre os fatores internacionais que influenciaram a Revolução Portuguesa e que imaginam sempre Moscou, Pequim e Tirana, entre aspas, Tirana não é entre aspas, porque de facto havia a UDP, a mais bem-sucedida das organizações marxistas-leninistas portuguesas, a única que tem representação parlamentar em 75, 76 e 79, 80, era de obediência, entre aspas, albanesa. Mas, de facto, o mapa que aqui está é totalmente diferente. É o mundo árabe, é o norte de África. São os socialismos árabes, não é? Portanto, a questão é estas organizações, hoje estes homens e estas mulheres com quem falaste, reivindicam publicamente, não é só numa entrevista a uma investigadora, reivindicam publicamente estas relações, Líbia, Iraque, Argélia, etc. E em segundo lugar, dar-nos se estás, ou melhor, não é se estás de acordo comigo, se de facto te parece também que se tem desvalorizado o peso, e porquê, o peso destes países árabes dentro do processo revolucionário português. Vou começar pelo José Manuel e depois pela Ana Sofía no final. Brevemente, grazas polas achegas. Sabía desas relacións dos Santos Simões, o que pasa que non tiña tempo de estenderme devagar, sobre todo porque quería concentrar a ollada no nacionalismo de esquerda, non no PC necesariamente agora. O que vía Alonso Montero e outras vías, vía os cantautores, Voces Ceibes, había outro tecido de relacións no que tamén podían entrar intelectuais galegos de outras tendencias, por suposto. Efectivamente, Margarita era sede do MDP, fun eu que non quixen ler, pero eso tiña, mirei, eso tiña ben e tiña ben. Tes toda a razón. Canto a o que sinalabas, o que sinalaba Olof, bueno, probablemente aquí Margarita che pode falar ou che pode responder mellor ca min, pero home, eu penso que a típica situación que haxa contactos, non quere dicir que eses contactos sexan profundos, nin que sexan duradoiros, é dicir, a intensidade desas relacións pois pode ser variável. Cando ademais acabas de chegar, te estás orientando nun mundo que é novo, que non coñeces, pois o normal é falar un pouco con todos os que saben que pensan parecido a ti. Claro, con quen parece ser a relación máis intensa? A simple vista, seguindo polas fontes que eu consultei, que non foron exhaustivas, sobre todo co Luar. Co Luar, co MDP. De feito, a UPG enviou un comunicado ao primeiro Congreso do Luar nos que os alenta a seguir teimando nas conquistas revolucionarias, etcétera. Non lembro agora a data concreta do Congreso, e despois se di, a política tamén se fai, din literalmente, coa boca do fusil. É dicir, que era claramente combativo revolucionario, penso que xe estaba xa afastado do que era a tónica práctica no PSP. Agora, tamén a impresión de que aquí o que prima son as redes relacionais individuais. Antes falábamos, o Habelas Nunes, pois parece porque en París cadrara con, coincidira con, e despois, en fin, que podía servir de intermediario nalgún momento. Entón, cando ti estás de convidado, podes ser diplomático e dicir, xa sei que non falas con aquel, pero, mire, eu son galego, non son de aquí. Penso que o que funcionaba era isto. O Artigos de Méndez Ferrín, efectivamente, sabía del, o que pasa, eu creo que reproduce bastante, no fondo, polo que recordo, os postulados do que xa escribía, supoño que era Méndez Ferrín quen inspirou eses textos de Terra e Tempo, bastante eses postulados. Esa idea que, por certo, en sí mesma, é dicir, un motivo de debate en historiografía portuguesa actual, o Cardina e outros, non? É dicir, ver os movementos anticoloniais non como un actor paralelo, digamos, non? É dicir, que os militares despois, os revolucionarios de abril, lle deron independencia ás colonias, ou se desentenderon, depende, non? Senón que eses movementos anticolonialistas tamén xogaron un papel fundamental, digamos, no artellamento e na galvanización, se se quere, da oposición antisalazarista, mesmo inspiradores. Ok, exato, muito, muito rapidamente. Não há uma reivindicação pública em relação a estes contactos com estas organizações. Eles assumem isto nas entrevistas, até porque a documentação mostra, e por isso não há como não o assumir, mas eles publicamente não vão reivindicar, não gostam sequer de abordar muito estas questões, destas ligações às estas organizações árabes. E eu acho que daí também vem esta desvalorização e algo que não se fala muito, que é esta influência dos países árabes na esquerda radical e provavelmente uma influência que é muito maior do que está até agora estudada. Isso eu acho que advém de múltiplos fatores. Por um lado, porque o próprio PRP-BR não quer estar muito, não quer nunca aparecer muito ligado ao Carlos Antunes e Isabel do Carmo, não queriam muito, aparecer muito ligados às FP 25 de Abril, né? E por isso eles tendem a desvalorizar e a nem sequer falar destas ligações internacionais. Depois, por outro lado, porque a própria questão da esquerda radical como sendo uma perdedora do processo revolucionário, não é? E durante muito tempo não se tinha falado desta história da esquerda radical e do que foi a esquerda radical, também ainda não trouxe à tona os próprios estudos que permitirão abordar melhor e perceber melhor esta influência dos países árabes.